Aquí temos, mira, polo aire xa se cortou e todo, que maravilla, Bueno, moi ben, moi ben, moi ben. Tamén vou dicir a receita máis para mí, a mellor, co bacon, pan e bacon. Unha tixola e despois un bocata, sin máis. Aquí imos a traballar con ela parte de todas as ideas, non? Como pode ser, bueno, pois a clásica fabada, o cocido e demais. Imos traballar con el, pois con algo que ven do mar. Que tamén, digamos que o bacon, entre comillas, é como un umami, non? É como algo, ese sabor que pega a chispa dentro. Comezamos? Imos alá. Imos alá, vamos a ver. Collemos, imos acercar o que precisamos. Así o temos aquí listo. Tarteiriña. Tarteira, tixola, vale, o que vexamos, o que teñamos máis a mao. Eu vou usar esta tixola, ves? Así, xa sa deu. 3 ao lume. Esta xa teño preparada, porque esta vou facer para fritir as patacas, e aquí imos a facer a tempura. Aquí ten un pouquiño máis de aceite, e aquí precisamos moi pouquiño aceite, moi pouquiño, este nada máis, e onde imos a comezar, pustrindo a cebola. Eso é, que a temos aí. Despois da cebola, que vai? Imos a desgrasar o bacon e máis as cabezas. As cabezas, tanto as cabezas como a cebola, teñen que ir bastante torradiños. Son as dúas cousas o que vai a conxugar o sabor do prato. O que vai, bueno, despois aparte, pues, temos tamén a maionesa, non? Ca lura tamén, ca tinta da lura. Pero o que vai a subir o sabor vai a ser o bacon máis a cabeza. Vale? Por suposto, unha cebola non pode faltar. Cortadiña, ben cortadiña, se vai en recheo. Podemos facer unha caramelizada, quedaría, pero mallao, Unha caramelada, collemos unha, se a temos, que moitas veces vos invito a que teñades na casa esa cebola caramelada nun tupper, e cando fajo, vos lo dixo porque eu cando fajo cantidad. Unha vez que tens que estar aí unha hora, hora e media, 2 horas, que a veces me leva, depende do azúcar que lle quera botar ou non, pois unha vez que teño aí, fajo cebola, fajo 5 ou 6 kilos, e despois nun tupper, collo, metemos aí e xa me cheja para a cantidad de pratos. Vale, moi ben. Retiramos a acudia. Lembramos, vai ir para dentro dunha alburiña. Se vai para dentro dunha alburiña, anaquiños pequenos. Si que a cebola podemos facela caramelizada e pode vir en xuliana, porque ao final é super maleable, non vai haber fallo, non? Pero aquí non, os anaquiños isto de merma moito e tal, pero aquí non. Bueno, un dos motivos de que botei tan pouquiño, porque dice, ai, que non se dá frito aí a cebola, efectivamente. Pero por qué? Porque non quero cargar máis grasa. Esta é a suficiente. Que pasa? Que é grasa con sabor. Con saborazo. E agora, que xa empezou a arrancar, agora é cando lle botamos. Botamos o bacon e as cabeciñas. Vai empezar todo isto a soltar grasiña. É un espectáculo. Que bon. Despois, eu casi seguro de que todas esas luras, eu creo que vai haber máis recheo que luras, non? Eso espero, a ver se teño sorte. Porque despois con isto que temos aquí, montamos unhas empanadillas. Vale. Veña, imos pouquiño a pouco. Collemos as cabeciñas esas. E ya ven para dentro. O teño no sete, suaveciño. Estas cabeciñas as cortamos así, pola mitade. A mí, se me apuras, son bastante pequeniñas, e mellor xa nin facía falta, pero bueno, quedan mellor así, Se cortamos un pouquiño está moi grande, ves? Sí. Bueno, ahora chega o brao dentro de nada, a ver si entra o calamar. Todos os anos eu creo que os que nos gusta ir a pescar estamos esperando que cheguen estas datas, non? A ver si entra o chipi.
na ría. Entrar o chipi e entrar o chipi na ría. Son os chipis, as luriñas de potera, non? Que lle chamamos. Esas, cuidadiño, esas non solen baixar de 30 a 40 euros o kilo, Cuidado. Pois agora, cando chegue, todos estamos esperando sacando o brillo ás poteras, non? Vai a pescar. Porque agora, cuidado co das poteras. O das poteras tamén estou flipando. Non sei se sabedes o que. As poteras é como un peixiño artificial que no rabo, en vez de rabo, ten anzois, non son anzois, chámanse coroa. É unha coroa, que son como, non sei, 40, 50 anzois pequeniños, non? Normalmente ten dúas coroas. Entón, o chipe cos tentáculos, co tentáculo grande, este é o peixiño, aquí ten as coroas, os anzois hacia adentro, o que fai é o pilla. Entón, é tan finiña esa coroa que xa non se dá desprendido. O chipi en realidad non traga, no momento que colle eso xa quere soltalo, pero xa está prendido. Por eso tiras para arriba e necesitamos un troeiro, un ganapán para subilo a bordo. E nada, con esas coroas, con esas poteras, é o que estaba falando, agora mesmo, antes había que ir, ibas ás tendas, artículos de pesca, a buscalos. Vou subir un pouco, vou estar aquí atento, quero torrar isto un pouco, Así que vou subir e para dentro. A ver, que poteras tes aí? Cada ano viñan unhas novas. Buah, teño estas, cales están levando? Están levando as laranxas, este ano están levando as azuis. Porque depende, anda todo o mundo, oye, cantas pescaches? Ah, pesquei nada, unha dúcia deles, nada, pouquiños, pesquei 4 ou 5. O míntese, Ora, o que pillas, o que chega ao puerto co caldeiro cheo de luras e tal, o primeiro que vas a dizer, este pescou. Agora, a pregunta a importante, que potera usou? De que color é esa potera? Ese é o gran dilema. E agora, que conste que sempre se fixeron a mao. E confío, sempre. Pero sí que é certo, a ver, que a miña idade, xa non, eso era de antes, cando non existía nin o plástico, non? Entón buscabas calquer fío, calquer historia para... Pero despois empezaron a comercializarse, veña, a mil pelas, Ora, a 1000 pesetas. Cada potera costaba, das normales, boas. Despois non había comercios de orientais nin nada por aquí, entón non había plan B. Ou gastabas 1000 pelas, ou... Entón cuidábanse como ouro. Pero ahora non, ahora a xente anímase a facelas na casa. Xa incluso como unha base, como unha especie de molde, non? Para facelos na casa. É super interesante. Eu falo de pesca porque eu que sei, non sei falar de caza, por exemplo, non? Pero que é moi curioso, é algo moi curiosiño. Bueno, vedes, non? Vedes, pois se cheirades, mi madriña. Si cheirades, oi, que rico. Vale, veña. E que quero deixar isto. Mirade o que está pasando. Vedes esta parte torradiña, non? É o que buscamos, Moi ben. Agora, un pouquiño de brandy. Fora. Deixamos evaporar o alcohol. Un pouquiño de vinagre, do bo. Un chisquiño, tamén. Aí, fíxedes, nada máis. Unha culleriña. Dalle ese toque. Vamos ca parte forte. A mesma cantidade, é dicir, un chisquiño de azucre moreno. Azucre sin a coma, azucre moreno. E un pouquiño de mel. Chéganos. Remexemos. Vai coller un pouquiño máis de torrado todo isto. Mirade. Botade aquí ollo. Que rico. Que nos queda? Nos queda o que vai a ligar todo. O que vai facer ese marmelo. Que non é outra cousa que este concentrado de tomate. Culleriña. Esta. Que ben ulé.
Non os podeis ni imaginar. Oye, que non tedes concentrado de tomate, o único que tedes que facer é coller un tomate, relalo e botarlo aquí, un ou dous tomates. Vale. Botar aí, que pasa? Tedes que esperar a que se vaya esa auga, que non pode quedar tan acuoso, non? Entón, isto, digamos, tedes concentrado xa, pero se non do outro. Que se vaya un pouquiño a auga para conseguir ese marmelo e listo. Moi ben. Por aquí temos unha tanda feita. Mais cousiñas. Isto ahora. Reservo, deixadme remexer. Que rico. Que rico. Entendedes o da empanadilla? A ver si sobra, non sei se sobrará, a ver. E que en realidade cada un leva isto, leva moi pouquiño. Fora, apagamos. Listo. Eso temos que deixar a refriar. Vale? Entón, vamos deixar aí. Bajamos o lume e imos ca tempura. Collemos un cunco. Aí vai. E para aquí. A xema dun ovo. Con un chéjame. Ando con dous, con un chéjame. Vale. Ben. Opcional. Nas tempuras é opcional a xema dun ovo, Pero de feito, o original non leva. Que pasa? Moitas veces intentamos mellorar, non? O que é a receita básica da tempura, que é o que falaba antes, simplemente con auga, un pouquiño de sal e fariña, xa facedes, Non vos compliquedes. Outra cosa é que empezades así, despois queredes mellorar, queredes darlle outro punto, entón buscades xa fariñas especiais e demais. Pero así, perfecto. Ben, agora, fariña. Botamos aí inteira xa. Viña. Un chisquiño de azucre. E fora. Un chisquiño de lévedo. Desfacemos así as más un pouco. E listo, non quero botarlle todo. Aí está. E agora fariña de millo. Aí está. E agora buscamos o espesor. Isto e máis isto, fora. Varillas. Empezamos ca xema. Vai quedar grumos, mola. Aquí buscamos os grumos. Un pouquiño de grumos quedan moi ben. Non digo que todo sexa unha pelota, Pero que queden grumillos quedan moi ben. Quedan esas pelotiñas de fariña que fan a parte crocante da tempura que fai tan agradable. Ben. Faltalle sal e un pouquiño de pimenta. Eu creo que coincidí moitas veces, hai que correxir, hai que andar xogando un pouquiño ca auga, non? Botando un pouquiño e tal, hasta que chegar ao punto. Eu creo que un pouquiño máis de auga, pero pouco máis, Casi non sei se atreverme. E daqui, mentre se refría eso, montamos para a neveira, Eso que este ben frío. O que fai que este crocante, a tempura, unha vez que metamos na boca, é o contraste, sobre todo moi importante, o contraste de temperatura, de frío, e meter en aceite xa quente. Eso é o que fai que... E despois hai dúas cousas, sabedes que as luras, que xa comentamos moitas veces en esta chego, as luras teñen dous puntos de cocción, igual que a xiva e o choco, non? O curto, que cando facemos a prancha, que como moito 3 minutos por cada lado, e depois o longo, que cando facemos os guisos. Aí os guisos xa precisa unha boa xiva, a mellor unha hora de cocción precisa, Sen problema. E dai para arriba. Teño feito na pota de cocción lenta. Facer xiva, tamén era unha xiva de 3-4 kilos, sería. Estuvo aí 4 horas, A salsa que saliu de aí... Impresionante. Vale, listo. Mayonesa. Moi ben, vou deixar isto aquí. Imos a neveira.
Vou guardar isto na neveira. Incluso, se vamos a facer dentro, guardamos solamente para cadar, como se o metedes o congelador. Non chega a congelar de todo, isto deixamos porque despois quero mesturar a témpura co ceboliño. Vaso batedor. Brazo batedor. Aí está. Ben. Enchufe. Vale. E agora limpamos a táboa. Por favor. Así. Ahora sí que puedo empezar a traballar. Agora sí. Mira, este dente de allo tiña que ir aí, esquecínme del. Bueno, pois non vai sin dente de allo, non pasa nada, eh? Pois aí quedou, aí quedou. Mira do preocupado que estou. Nada, non vai alterar, home, aportalle un pouquiño, pero ademais, como ten eso tamén allo, tampouco pasa nada. Pois aí quedou. Ovo, ao fondo. O dente de allo, bueno, cada un que faga como queira, a min encanta o allo, encántame, pero sí que é certo que a mayonesa non quero que sexa un alioli, quero que teña ese toque, esa sutileza, ese de decir, ten allo. Que pregunte, ten, pero non de, no, eso non, para eso facemos un alioli como en condicións. Entón, por eso, aquí insisto moito, cada vez que o fajo, de coller, sabedes que non uso moitas veces nin todo este allo, con medio dente, e quito o xermen, por suposto. Este, como é pequeniño, vai ir enteiro. Vale, cando é en cru é moi importante retirarlle esta parte. Despois imos a cocer uns pedes, aí vai todo para dentro, non pasa absolutamente nada. Vale, e vale. Moi ben. A ver, podíamos tamén, non facía falta porque está aí o brazo, facilita moito. É único, facilita o triturar. Unhas pinguiñas do limón e aceite de xirasol que se vosotros queredes mesturades e xa está. E despois a tinta que vai ao final. Baixamos, apoyamos a mínima. Subimos baixando, vamos collendo o aceite. O que vamos vendo, que baixe para baixo para que el suba por outro lado, vedes? E listo, xa o temos montado, Listo. Agora, vale. Por un lado, que pasa se mancho aquí? Non pasa nada, verdad, Xoanqui? Non pasa absolutamente nada. A tinta. Estas véndese. Venden, non hai ningún fallo, é dicir, na parte de congelados ou en frescos, venden. Eu sempre as teño, por se acaso, cando non me veñen moitas e demais e quero ter, véndense nunhos sobriños, non son nada caras, tampouco. Moi ben. Deixádeme o chisquido dun ollo que colla, que encha algunhas luriñas e xa estou con vos. Agora. Mirade, xa teño medio xollo feito. Unha culleriña, neste caso das do café, das pequeniñas, para meter aí. Metemos ben para baixo, non hinchades hasta arriba, porque despois, no momento de frixir, pode salir por fora. Hasta a metade e un pouquiño máis vai chegar, O sabor vai quedar aí. Non sabedes como arrecende isto. Como teño ahora mesmo a cociña. Bueno, vedes? Ahora, un escarabadentes. E collemos, cosemos, por un lado,
por outro, e listo. Xa freí uns cuantos, Non é o único este. Ben, temos a tempura, temos o aceite 8-7 que se me está quentando demasiado. Fora. E aí, para dentro. Un par de garfos. Veñen 3. Mirade. Metemos ben na tempura. Xa teño casi todos fritos. E aí vai. Ben, mirade, aí ten que estar aproximadamente uns 4 minutos, máis ou menos, 2 minutos por cada lado, nada máis. Xa vedes vosotros, sei que vos pide xa salir porque xa vedes o torrado, e demais xa pide salir. E aparte, o arume tamén é moi importante neste prato. Ese arume, cando faz as luras, faz as pranchas que ven por arriba que ule tamén, pois aí, aos 4 minutos sucede eso. Vémonos agora, na esquiniña da mesa, Ata agora. Con bacon e unha lura, e rematando cunha costura, conseguimos facer estas luras en tempura. Comezamos rustrindo ben a cebola, o bacon, o allo e as luras. Incorporamos o brandi, o mel e o azucre. Engadimos o tomate, o vinagre e deixamos cociñar ata conseguir o espesor da marmelada. Enchemos as luras coséndoas cun escarbadentes e reservamos. Facemos a tempura mesturando un ovo, a fariña, o sal, a pementa e auga moi fría. Montamos a maionesa engadíndolle tinta de lura e nunha tixola friximos as patacas. Pasamos as luras pola tempura, escoamos en papel absorbente, empratamos e listo para comer. Arrancamos cas luriñas, recheas. Tomade nota. Hai outras veces que digo receta aberta, que non sei que, me podemos facelo de outro xeito. De feito, eu teño enchido de arroz, de cuscús, de cantidad de cousas. Agora, así, co bacon este, vades triunfar. Facedeme caso. Unha vez que o fagades, vades a... Oye, facemos outra vez as luriñas esas, facemos outra vez. Insisto, é importante que a luriña tamén sexa pequena, vale? A partir de aí, o bacon fai o resto do chollo, fai o potenciador este de sabor, o que sube para arriba. Conxugas os dous elementos, mar e terra, e tes unha bomba no padal, unha bomba de sabor. Unha aperta, un biquiño, sorriso na cara, sempre, por favor. Ata outro día. Chao. Esta